Punto sétimo, moción do PSOE relativa a endometriose. Portavoz socialista ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Ben, como saberán, o 28 de maio celébrase o Día Internacional de Acción pola Saúde das Mulleres e co gallo desta conmemoración traemos a consideración plenaria esta moción que paso a ler. A endometriose é unha doenza crónica que afecta a 1 de cada 10 mulleres en idade fértil, que se caracteriza polo crecemento do tecido do endometrio fora da súa localización habitual, provocando danos en distintos órganos e unha dor tan intensa que ás veces chega a incapacitar e que non mellora coa toma de opiáceos. Ademais, é a principal causa da infertilidade femenina. O descoñecemento sobre esta doenza segue a ser alto entre as propias mulleres, mais tamén entre moitos e moitas profesionais da sanidade. Varias asociacións trasladaron xa no ano 2015 aos grupos con representación no Parlamento Galego unha iniciativa en demanda de medidas tanto para abordar a enfermidade como para a súa visibilización e coñecemento. E foi aprobada unha proposición non de lei instando a Consellería de Sanidade a difundir a Guía de Atención ás Mulleres con Endometriosis publicada polo Ministerio de Sanidade, Servizos Sociais e Igualdade no 2013. Aprobouse tamén crear grupos de traballo multidisciplinares nos hospitais públicos e fomentar o coñecemento desta doenza, así como transmitir aos institutos de investigación sanitaria de Galicia a necesidade de investigar sobre esta enfermidade. Transcorridos 3 anos dende a aprobación desta iniciativa, os avances na posta en marcha das medidas contempladas nela son moi escasos. Por outra parte, Andrea González, veciña de Sada e que hoxe está presente neste pleno, e quero agradecerlle en nome da corporación, emprendeu unha campaña de sensibilización e recollida de sinaturas a través dunha plataforma digital, chanc.org, no que leva xa máis ou menos 20.000 sinaturas recollidas sobre esta enfermidade difícil de diagnosticar e na que solicita a Xunta de Galicia e ao Sergas a creación de cando menos unha unidade multidisciplinar de endometriose en Galicia. Dada a dificultade para obter un diagnóstico que soe demorarse unha media de entre 8 e 10 anos, esta enfermidade tamén recibe o nome de enfermidade invisible, xa que non soe apreciar en probas de imaxe o que dificulta de forma moi sustancial a atención médica. Maniféstase sobre todo con dor nos períodos de ovulación e menstruación, que se converte nunha dor pélvica constante, ademais de presentar diversos síntomas, entre os que se inclúen dor ao manter relacións sexuais, dor ao ir ao baño, náuseas, fatiga, infeccións urinarias, sangrados anormais fora da menstruación, etc., afectando en Galicia unhas 60.000 mulleres. Ademais, soe ir asociada a outras patoloxías autoinmunes e endócrinas como a fibromialxia, artritis reumatoide, lupus, hipotiroidismo, así como a depresión e a ansiedade asociada á incomprensión por parte dos profesionais sanitarios e da poboación en xeral. Por todo isto e polo que plantexamos a este pleno a aprobación dos seguintes acordos. Punto primeiro, o Concello de Betanzos manifesta a súa solidaridade e apoio ás persoas que padecen esta enfermidade. E segundo, o Concello de Betanzos insta ao Goberno da Xunta e aos Sergas a que se leven a cabo todas as actuacións referidas á endometriose aprobadas por unanimidade na Comisión Quinta de Sanidade, Política Social e Emprego na súa sesión de 22 de abril de 2015. Evidentemente, o noso apoio e solidaridade, o voto favorable por descontado, e non me vou estender máis, que xa creo que xa os puxo bastante ben ela. Portavoz nacionalista. Gracias, señor alcalde. Ben, pois un pouco por onde empezábamos esta sesión plenaria, non? Ter que estar pedindo agora que se cumpra un acordo adoptado ainda encima de xeito unánime na primeira metade de 2015, pois di bastante de como está o cuadro no que nos movemos, non? E nese sentido, pois obviamente, evidentemente, pois demandarlle ao goberno galego que tome cartas no asunto para o ano 2015, a ser posible, e que acometa todas estas medidas, as que se comprometeu ademais diante do Parlamento darlle voto favorable
A iniciativa dito isto, pois obviamente nos concordamos en que aprobar declaracións como esta ou facer calquera tipo de accións de divulgación sobre esta doenza tan difícil de detectar como as que fixo pois hai unhas semanas pois a área de igualdade da Deputación, pois é necesario tamén desde o punto de vista de dar a coñecer unha doenza pois que pasa, entra pola porta de atrás, como quen di, e que non se sabe dela até que, bueno, por fin se diagnostica cando é xa pois moi evidente, non? Entón, dar a coñecer tamén un problema é moito do que ten que facer a administración pública para porlle couto. Entón, obviamente, como non dar o noso voto favorable a esta proposta, e máis nada. Portavoz de Betanzos Novo. Pois, desde Betanzos Novo manifestar a nosa solidariedade e apoio con todas as persoas que padecen esta enfermidade e, en segundo lugar, lamentar que, despois de unha decisión, un acordo adoptado por unanimidade de todos os grupos políticos no Parlamento de Galiza hai máis de 3 anos, todavía pois non se teña dado cumprimento ao acordado e ao comprometido polo Goberno da Xunta de Galicia. Máis nada. Portavoz Popular. Bien, pues en principio y comenzando con la intervención, vamos a manifestar, como no puede ser de otra manera, nuestro apoyo a esta moción, no solo por lo que aquí en ella se expone y por el tipo de patología que se está mostrando en esta exposición, sino además también porque es un acuerdo, como bien se decía también la portavoz socialista, que fue aprobado por unanimidad. Se pudieron haber dado algunos pasos, no todos los que son necesarios, se abrieron algún tipo de consultas en algunos centros hospitalarios, pero son consultas sobre esta patología, y lo que es cierto es que no existe una unidad específica que trate esto. Creo que había, por lo que nos pudimos informar, pues que estaba encima de la mesa un proyecto que era para abrirlo, creo que era en el Hospital Xeral de Santiago, para abrir una unidad específica sobre esta patología. Desconozco si existe o no, yo sé que había un proyecto, pero evidentemente manifestamos nuestro apoyo aquí, como no puede ser de otra manera, porque además así se mostró en su momento y continuaremos mostrando ese apoyo, y desde nuestra parte, sabiendo que no tenemos competencia, insistiremos lo máximo posible para que se den los pasos necesarios para cubrir estas exigencias y demandas que se decían en aquella comisión en la que se aprobó esto. Portavoz socialista. Ben, nada, simplemente agradecer o voto favorable de todos os grupos. Engadir, en colación ao que falaba o voceiro do BNG, que dende a área de benestar social, políticas de igualdade e educación da Deputación da Coruña, este mesmo venres 1 de xuño, organiza unha xornada divulgativa sobre a endometriose para dar a coñecer a enfermidade, visibilizala e tamén plantexar solucións, que terá lugar na sede da Fundación Paideia na cidade da Coruña. Nada máis. Portavoz de Betanzos en Común. Portavoz nacionalista. Portavoz de Betanzos Novo. Portavoz popular. Entendo que por unanimidade. Punto siguiente.